mellor porque hoxe temos unha gran noite. Para empezar, non se pode falar da trasectoria deste home que teño a miña esquerda e pretender non malgastalo o tempo co intento de contar algo novo. Así que vou non evitar e asumo todas as consecuencias. A cambio, se mo permitides, se hai algo que a min gustaría me dicir, sobre todo nesta semana dedicada á memoria, a nosa e subliño nosa memoria, é o seguinte. Se a lembranza dos lazos comuns, ese rebulir da intrahistoria, poden facernos deixar o carón as parvadas para comenzar a falarse en papas na lingua do verdadeiramente importante de solidaridade. Por exemplo, entendida como unión cos outros por complicidade e por estímulo. Eu quero que todos nós como galegos por raza ou por convencemento cho mesmo, e sobre todo como pobo que non ten por que querer saber de institucións culturais, nin de vítimas, nin de verdugos, senón só de afinidades de sangue, de terra, de choiva, de mar, de sensibilidade en definitiva. Quero digo que abracemos a este home dende o máis profundo do recoñecemento por ter levado entre os dentes, como ele escribiu hai pouco da esperanza, a presencia deste recuncho do mundo, deste país noso, máis sala de nos, nese tremendo vagabundear seu por terra extraña, coa maior das unidades posibles, que no seu caso ven por duplicado. Dunha banda, os que o coñecen dinme moi boa xente, e isto é moi importante. Doutra se ten convertido por méritos propios nun dos máis sobranceiros, por non decir o máis, dos prosistas galegos vivos en lingua galega castelá, ainda que non todo o mundo saiba distinguir nos tempos que corren o valor da prosa, nin está disposto a valorala coa independencia do seu contenido a súa lingua. Manuel Rivas, quero che dicir, non nome da tua terra, que contigo vai toda ela, todos nós, moitísimos e moitísimos, alo menos os ademais da solidaridade que estou segura a far olvidar o mundo, o malagoiro que pende por enriba de nos, abafante, pesado como chumbo, ese malagoiro que cuestiona cada paso que da xente coñecida e moito máis a recoñecida, mentras vai rumoreando o maldicente que por aquí ninguén pode ser profeta na súa terra. Rivas, segue a ser ti mesmo, ti que podes, e segue a recollernos nas túas verbas e a lanzarnos o mundo. Moitas grazas por vir. Aplausos. Bueno, gracias a María por estas palabras, a a todos e todas pola pola compañía esta tarde. Eh, ademais parabéns pois por esta extraordinaria non iniciativa mm, eh, maravillosa que, que supón ademais xeino tanto tanto esforzo eh ben, eh que saibades que penso que moita xente mm, está convosco eh, aquí cada ano con, esta, con este espazo, con este hábitat de, de pensamento e liberdade que é a Semana Galega de Filosofía. Non? Eh, como me comentaron que, que se iba a gravar en, en, vídeo e intervención, eh, pois eu tamén quise entrar un aparello, un cacharro, eh, e facer unha grabación pola miña parte, moito máis artesanal, non? Eh, isto que tedes diante unha cámara escura, unha das primeiras cámaras é eh? un, unha caixa de zapatos. Eh, unha das primeiras cámaras que, que se fixeron, cámara escura ou estenopeica, realmente, eh, hai moita xente nova que volva a recuperar isto, e pareceme maravilloso, era máis ou menos os precedentes, pois as cámaras que se supón que utilizaban pintores como Vermiero, o propio Velázquez, todo iso, non? Para, para o seu traballo. Non? Eh, ten aí eh, diante un consiste basicamente niso, nunha caixa escura eh, na que están as masas de sombra guardadas e ten un pequeno orificio feito coa cabecinha dunha agulla eh, a milagre que se produce bueno, por suposto un papel eh, eh, fotográfico ou semellante e a milagre que se produce é que esa firgua de, de luz que entra por ese pequeno orificio vai traballar aí como conta o sen ese, non? Que o alento que, per, per, que percorre eh, o mar da, escuri, da escuridade, non? Pois eh, produce esa maravilla, non? De como como ese pequeno buratiño, esa boca vai atrapar a luz, vai deixar que pasa a luz, e aí están as masas de, como nubeiros, as masas de sombra, eh, como eh, o corre Copán, tamén empezan a levedar, non? E, eh, eh, producen algo novo, algo novo que que vai ser gravar, gravar vos a vos, o público, eh, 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 pero o que vai dar lugar vai ser unha creación nova, non? Eh, cada, fotografía irrepetible, cada imase, non? E eh, por iso ten, eh, vai pousando nela unha melancolía tamén diferente. Eh, conto isto porque ten moitísimo que ver co, coa literatura, non? Eu penso que o proceso é moi semellante, hai un proceso moi semellante a nosa boca, eh, eh, por ela entra a linguase, entran as palabras, pero o que se produce dentro é eh, que esas eh, fanse parte do, do corpo da nosa... Eh, cámara escura da nosa zona secreta, que cada quen ten a súa, eh, eh, aí, digamos, que hai esa alquimia de, tamén de, de luz e sombra, pero neste caso, mediante, as, mediante a linguase, mediante as palabras, e cando eh, se expresa, cando nos expresamos, eh, digamos que esas palabras que viñan da, da memoria, que procedían da eh da danza, da lembranza, pois crearon e eh, produciron algo novo. Eh ben, quixera comezar cun cunha poesía, cun poema, e eh, tamén rematarrei con outro, non. A enigmática organización. Veñen as palabras reclamar o seu, o subtraído. Fora dos campos de traballo móvense coidadosas como a porcelana o primeiro día de abril non osmas o recendo higrófilo das súas follas de espiga, a súa hora argonauta do seu gran, existen. Existe o aviador que le braile na noite, existe. Existe a vesga que leva voces baixas no seu pase de ourizos, existe. Existe a boca da literatura, a tola que fala soa como unha medusa, existe. Existe a boca do pozo que ensamea, polposa, mal falada, os seus. Existe. Existe outra saudade. Existe o tren onde viaxa unha saudade desposuída de tristura. Dormen as palabras baixo al cel mer das pontes. Nos humidoiros desenvolvese a historia. As falsas testemunhas torturan os poemas no tormento da asfixia perden o ar a valiosa información. Salvaranse os que simulen a morte nun esplendor de erva ou os que lembren un romance de cego donde todo se conta sen esperanza e sen medo ou aqueles que rescate a enigmática organización das palabras en vilo. Hai dúas referencias moi sucesivas que relacionan Deus, o ser humano, a memoria e a linguase. Unha é moi antiga, figura no Talmud, e ven a decir que Deus creou o ser humano para oírlle contar contos. A outra é moito máis recente e aparece nun libro de libros reais e imaginarios, o rastro da afición, o ronsel da afición de Tomás Val, onde se fala dun suposto tratado de teoloxía, o Alzheimer de Deus, dun tal Kieter-Gutineschi, no catese central é que Deus creou o ser humano para ter alguén que lembrase por él. Segundo esta hipótese, o ser humano sería unha especie de memoria portátil de Deus. Hai unha revolución, vivimos unha revolución no paradigma verbo de Deus ou dos Deuses que expresa moi ben, por exemplo, Ulrich Beck, máis conhecido como autor da Sociedade do Risco, pero autor tamén dun libro engaiolante que o Deus Persoal, a individualización da religión e o espírito do cosmopolitismo. Neste libro, Beck fala-nos dun ser que non é onipotente, todopoderoso, sino unha de alguén que é tan frágil que o hai que proteger. O tipo de memoria que o ser humano exercería por un Deus discapacitado sería neste sentido moi semellante á memoria sinestésica na que traballan todos os sentidos de Marcel Proust, o que el chamaba as intermitencias do corazón. Se si as dimensións divinas son a eternidade no tempo e o infindo no espazo, alguén ten de reconhecer por él, por Deus, o pasado e o presente. Alguén ten de discernir entre o grande e o pequeno, o alto e o baixo. Alguén ten de pesar na balanza. E nos ogo de pesos e medidas, como sabemos, son determinantes Os escrúpulos. Os escrúpulos eran o nome que recibían as pedriñas que devolvían o equilibrio a xeito de diminutas pesas, no xeito de pesa romano, das balanzas romanas. Tamén era o nome que recibían o que hoxe pode significar a expresión andar cunha china no zapato, o nome das chinas. Unha pedra miúda que a cada dimensión dun problema derivado da memoria. Así, unha area, un escrúpulo, pode manter todo o corpo en vilo, o xeito dunha dor activa, dor que lembra dor, que explora nunha dobre dirección, pasado e futuro, dor que consuga un presente recordado. Na súa etimoloxía, explorare significa investigar, esculcar o pranto, o que este manifesta, A dor que orixina. Reconecer a dor xa dende a ciencia dos gregos clásicos é unha esixencia para curar as doenzas. De feito, a insensibilidade á dor é un aviso ou manifestación de corrupción no corpo humano. Para Hipócrates e Galeno, a capacidade de enfrontarse á dor era tamén unha medida da intelixencia. Recordar Doe, así se titulaban as memorias do profesor Mino Barreiro. Sí, a lembranza adoita doer. Remite a saudade dunha perda, mas tamén a intuición ou visión dun porvir que paira como alento sobre a escuridade. A memoria lembra e construe. En ese sentido, seu andar é como andar simultáneo do vagabundo, Eh, podemos imaginar o vagabundo por antonomasia que era o vagabundo de Charlot o que interpretaba Charles Chaplin era o seu un andar simultáneo un andar ás ceibas dende logo un andar a Balmontes un andar ás crevas pero era un andar que no que os pés pisaban prácticamente ao mesmo tempo pisaban na memoria e no esquezo porque o esquezo é parte da memoria. Pisaban na ilusión, na esperanza e no desacougo. Pisaban no día e na noite, na morte e na vida, no presente e no pasado. Era ese andar simultáneo, no que se encarnaba a complicidade e a contradicción, extraño, o máis extraño e contradictorio que é o ser humano. E ese andar, ese andar da escrita, ese andar da lembranza, por iso ten os componentes do pasado e do futuro, actívase cando vai ligado á idea de rescate. E iso formulou dun seito maravilloso nas súas teses sobre o concepto da historia Walter Benjamin. Walter Benjamin, a quen tanto gustaba Chaplin. Non? E dinos nunha desas teses do concepto da historia, dinos, a nosa imase de felicidade está indisolublemente ligada, vencellada coa do rescate. Este se aplica tamén ao noso estudo do pasado, que é a ocupación da historia. O pasado contén un índice temporal polo cal é chamado ao rescate. Hai un acordo secreto entre as eracións pasadas e a presente. A nosa chegada foi esperada na terra. Como cada seración que nos precedeu, estamos dotados cun poder mesiánico feble, un poder que contén unha exixencia do pasado. Esta exixencia non pode satisfacerse de xeito barato. Mas para proceder, para ese proceder o rescate, a memoria ten de loitar non só contra a sustracción ou a amnesia, senón contra outras memorias que pretenden dominar o espazo da lembranza, mantela atrapada no poldro do tormento histórico. Esta é, penso, unha das mellores definicións xunto quizáis co poema de de Viedma, a historia de todas as historias, a historia de España, a máis triste das historias. Pois esta expresión da historia de España como un país, como unha sociedade, e da península ibérica atada no que el chama o poldro do tormento histórico. Hagas poucas excepcións. É unha expresión de John Berger que aparece unha reflexión histórica extraordinaria que aparece no seu libro agora reeditado Éxito e Fracaso de Picasso. Hai un momento extraordinario na historia de Edipo e é cando está a piques de saber a verdade. É dicir, que matou o seu pai, sen el sabelo, e que a muller coa que casou é a súa nai. Nesa escena na que a memoria libra o seu combate, o pastor que sabe quen é Edipo exclama «Ai de min que estou a piques de dicir o máis terrible!» E Edipo, en lugar de acalar ou matar a memoria e tiña poder para facelo, responde e eu a piques do oilo, pero hai que oilo. A piques de dicir, a piques de oír, vela aí o intre decisivo, cando a boca da literatura se dispón a perder os dentes, é preciso. Somos o que lembramos, dinos Italo Calvino nas cidades invisíveis. Somos tamén o que esquecemos, el olvido que seremos, di o verso que serve de título a un libro conmovedor, o que o escritor colombiano Héctor Abad dedicou ao seu pai, Héctor Abad, médico, pediatra e catedrático de medicina, asesinado cando era presidente da Asociación de Dereitos Humanos de Medellín. Ese verso, el olvido que seremos, está extraído literalmente do corpo do pai morto. Levaba con él o manuscrito, no peto da chaqueta, como unha intuición da memoria, esas letras que nomeaban o esquezo van ser o enxame que enxameará un libro de rescate inesquecível. En España hai intelectuais e comunicadores moi influentes e, dende logo, políticos sobranceiros e os efes da Igresa Católica que na práctica non deixa de ser o oficial. Hai todos estes estamentos, e coido a caída estamentos, a terminoloxía medieval, que atacan e procuran silenciar aqueles dos que din estar obsesionados coa chamada memoria histórica, en particular, escritores ou cineastas que exploran nese territorio onde a historia está, continúa atrapada no poldro do tormento. Para eles, nesta guerra das memorias, a exploración é tanto máis reprobable, unha especie de memoria trastornada, canto máis escoita no silencio, e canto máis revela na escuridade. Nese tempo espazo colonizado por un integrismo nacional católico de retórica bélica que non só atinse a boa parte do século XX, senón que ten ronzael e pegadas cara atrás e cara diante, e que foi condensado cara atrás e cara diante nun dos poucos das poucas reflexións exportadas e que tiveron éxito eh, noutros países, por desgraza, como é o discurso da dictadura de Donoso Cortés da década dos 40 do século XIX. Que realmente o texto que por unha parte tradicionalista, pero é un, un, o primeiro texto protofascista e que tanto vai a inspirar realmente puso o nazismo alemán porque un dos seus estudosos e seu divulgador foi o surista Kalismit. A idea de continua reconquista e a empresa imperial como espada de Deus e martelo de hereses figura na cerna de todos os discursos do fascismo español con esa variante castiza de chamar de franquismo. Agora, a expresión oficial dos estamentos da anexia retrógrada é a de non remeser no pasado. Ás veces, a expresión literal é máis táctil, máis sensorial. Non hai que andar a remeser na terra. O pasado e a terra aparecen así escabrosamente unidos nun tabú sobreentendido. O pasado, a terra, os osos. Os osos dos mortos que non teñen nome, segundo a última colleita de datos realizada con rigor, a que figura na fanada instrucción do suiz Baltasar Garzón, eu, por honor cívico, sigo a chamarlle suiz, Según esta instrucción a cifra de desaparecidos en España, víctimas do terror instaurado polo golpe fascista contra a República despois na dictadura, sobre todo no período histórico, supera os 140.000 o poldro do tormento histórico ativouse entón a Teolinde de converterse nunha tecnoloxía do inferno, como escribiría Ernesto Sábato dos crimes da ditadura argentina, inspirados no franquismo. Un terror máis aló do terror. Ou, como diría Rodolfo Walsh, pouco antes de ser el mesmo asasinado, escritor argentino, asesinado en 1976, vostedes chegaron á tortura absoluta, intemporal, metafísica. Non falamos de desaparecidos en combate en trincheiras bélicas, senón de seres humanos gadañados por unha estrategia de exterminio das persoas e das ideas. Cando rematou a guerra no sentido convencional, o general victorioso, aquel a que chamaban generalísimo ou caudillo, vai facer un importante discurso, maio de 1939, o que se agarda, de acordo tamén cunha certa convención, e de que utilice unha retórica da concordia e a piedade. Mas non. O que dixo daquela é que a guerra sustamente comezaba nese entre. A guerra, despois da guerra, a testirpar E son palabras textuais a última raíz da ilustración. A raíz, a terra. Que é a raíz na terra? A nova guerra, esa guerra permanente, incesante, será arrincar ate a derradeira raíz, ate converter todo o espazotempo nunha marca de medo. E dicir, o esquilme da memoria. Dicía un poema de Lorenzo Varela, que pasou grande parte da súa vida no exilio americano, Aramos sobre os mortos nesta terra, e o noso pan ten un sabor de osos familiares, irmáns. O monte berra vai so dorado, e chaman os nosos dende a morte, con voces coñecidas. Arqueoloxía, o traballo de excavación arqueolóxica, rematan un límite estatrográfico o inaccesível. Non, a historia non se parou aí onde rematan os vestixos. Mais sin vestixos, sen restos, sen pegadas, non ten sentido seguir a excavar. A literatura, a imaginación literaria, si pode traspasar ese límite, atreverse máis alá, ser un lévedo da realidade inaccesível como é o fermentar na masa do pan. a literatura, Ten un andar simultáneo, como xa disemos do vagabundo de Charló. Entre outros contrarios, apoia cun pé no accesible e co outro no inaccesible. Por iso, pode abrir pasos novos, entre a luz e a sombra, entre o visible e o invisible. Pasos novos que son tamén fondos camiños esquecidos, corredoiras cegadas, o semen creu da campiña francesa, os trazos da canción dos que nos falaba Chatwin no deserto australiano, camiños do son que só percorren aqueles que teñen un don da escoita. Entro accesible e inaccesible avanza a literatura badía, a que vai ás ceivas, que quere dicir o que non se pode dicir, desvelar o que non se pode ver, Esa literatura que abre paso con espírito situacionista, no deambular da deriva, a procura de recuperar o lugar no non lugar. E que é, que é o lugar fronto ao non lugar? Pois é unha unidade de emoción e memoria. O esquezo, o silencio e o valeiro son as coordenadas da zona secreta que pretende perpetuarse na nada. O abrir paso nesa zona non é doado. Case todo empuxa o conformismo e a comodidade do camiño feito, da grande autoestrada que deixa amarse a rede dos camiños por onde adoitan ir e ainda van as caravanas das mulleres que levan cousas en riba da cabeza. Os camiños de vagalumes na noite, Os, os camiños, os carreiros dos que Fernán de Liñi chamou os vagabundos eficaces. El falaba dos mozos e mozas marxinais expulsados da sociedade, mas eu penso que lle cae ben a quen escribe, cando quen escribe entende ese mester, entre outras cousas, como un laborioso avance contra a estupidez, a comezar pola propia estupidez, pola propia ignorancia. Outra idea luminosa do Rodolfo Gols. Velaí a raia os cumios tormentosos, fronteirizos, por onde abrir pasos. A propósito do laborioso avance da literatura hai unha circunstancia non moi coñecida a verbo da creación poética dun dos máis sublimes autores da poesía universal. O místico español Juan de la Cruz compuso o célebre cántico espiritual estando preso nunha cela de tres metros de longo por dous de ancho, de largo en condicións nosentas e maltratado. E esa poesía de iluminación interior compuxo ao poeta en voz alta. O cántico era, pois, un berro sublime, unha elevación, un abrirse paso na espesura, un laborioso avance contra a estupidez cara dentro e cara fora, memoria escrita no ar. É así que a literatura, a quen xamea na memoria, non é só un presente lembrado como resposta ao esquecemento dun pasado con información esencial sobre a condición humana. É o tempo unha resposta a unha ignorancia presente. En realidade, os que se incomodan con esa memoria que remese e remove a terra, fanno porque esa excavación fura na espesura do presente, asita as augas e abanea o partido da inhumanidade no presente. A boca da literatura é irónica e gusta do paradoso. Quizáis por iso puso esa expresión na boca dos seus detractores. Literatura que anda a remover a terra. Como gustaría a Vallenclán que nunha ocasión declarou ese poder de remover a terra. Pois él nunha ocasión declarou que seguía a escribir porque necesitaba marcar un brazo novo. Claro que a condena da memoria como fermento histórico ten un carácter moi elástico. Hai un concepto en neurología que se utiliza para definir a perda de lembranzas anteriores ao momento en que se produce un dano no hipocampo. É o que se denomina amnesia retrógrada. Esta amnesia só atinxe o período perturbador. É unha amnesia selectiva. E polo que vemos na visión da historia unha nesia sectaria. Non importa remover ou loar outro pasado. Os reis católicos, etc. Esa nesia retrógrada vai unida ao complexo ou herdanza de creonte. Como saben, na tragedia de Sófocles, o todopoderoso creonte non soporta que Antígona se solidarice co irmán condenado a non recibir sepultura castigado máis a da morte. O que a nosa creonte non é tanto a sorte dos mortos, senón a desobediencia da de Antígona, a súa rebelión contra a insustiza, porque opón a él en evidencia. A piedade que supón partillar a dor significa porse ao mesmo nivel e, polo tanto, fai abanear as relacións de dominio como un destino fatal. Vivimos nun país onde importantes sectores, os estamentos que falamos antes, con grande poder, están instalados ou non superaron esa síndrome de creonte. Entre eles, a cúpula da propia Igreja en España, a Conferencia Episcopal, que nunca revisou a súa consideración da guerra contra a República, como unha santa cruzada, nin pediu perdón pola, sú unta, pola súa íntima ligadura co réxime franquista, como si fixo, por certo, o novo papa, pola actitude da xerarquía eclesiástica argentina, verbo da ditadura, nese país, cando surdiron sombras sobre a súa propia conducta. A de Francisco. Primo Levi falou para estes casos de vacanza morale, a peor das doenzas, a suspensión das conciencias, as vacacións morais. O adasio tradicional di ollos que non ven, corazón que non sinte. Mas que ocorre cos ollos que ven, que saben e aínda así non senten? Esa elemental cuestión ética aparece xa tratada mesmo resolta na Ilíada de Homero, doído pola morte do seu amigo Patroclo a mans de Eitor, Aquiles vai a sañarse co cadáver do héroe, do héroe troiano. Ata o as rodas do seu carro e arrastra o arredor da tumba do seu amigo. A instancias dun irritado Apolo reúnese a Asamblea dos Deuses, que consideran inadmisible a conduta do atentón exemplar Aquiles. E cando Príamo, o pai de Heitor, acode a pedirle os restos do fillo, Aquiles vai recoñecer a dor do outro. Esa asamblea de deuses podemos equiparala coa conciencia. Mas que é conciencia o tomar conciencia senón unha memoria que non está de vacación de folganza moral. A suspensión das conciencias, a corrosión e subtracción da memoria adoita estar precedida pola intoxicación da linguase, pola subtracción do sentido das palabras. Elías Canetti atribuía dúas funcións principais entrelazadas ao mester do escritor. Por unha banda, ser custodia de metamorfoses, ser quen de albergar outras vidas, ser un corpo aberto. Por outra, ser custodia do sentido das palabras. Esa tarefa é inseparable do levedar da memoria. Ese urdido que tece o andar simultáneo do vagabundo, o casual, é a causalidade. O azar é a necesidade. O proceso contrario á neutralización da memoria, a vacación moral, supón romper as conexións, rachar o tecido de causas e efectos e suplantalo por trolas e supersticións ou por un monocultivo no espazo ecolóxico das nosas mentes. Hai un libro exemplar sobre ese proceso de manipulación das palabras convertendo as deportadoras de sentido en depredadoras de memoria. Trátase da linguase do Tercer Rei. O autor foi un grande filólogo alemán de orixe hebrea que salvou a vida por estar casado cun alemá Aria, pero que pasou o período de Hitler sen poder exercer a súa tarefa docente e obrigado a permanecer recluído nun centro de traballo cargando mazás e donde observou, por así decilo, a degradación ecolóxica das palabras e os seus efectos sobre a xente. A palabra povo, por exemplo, pasou a ser patrimonio do nazismo. O povo eran aqueles que estaban co fiure. Algo semellante pasou aquí coas palabras España e Español no franquismo, os inimigos de Franco serían, eran anti-España. A usurpación do sentido das palabras é algo que vivimos de cote, pero, sobre todo, en períodos de crise e vai parella a un auxe das pulsións totalitarias, a neolingua, en 1984, de Orwell. Así, o presidente Bush falou de ausencia de confort para referirse á tortura, tamén definida como procedimentos de facilitación de ulterior información. En España, cartos obtidos ou perdidos pola corrupción foron definidos a efectos contábeis como beneficios extraordinarios non consignados ou partidas orzamentarias reasignadas unilateralmente. E o voceiro do Vaticano definiu a pederastia como unha Manifestación de misterium iniquitatis. Habría que explicarlle as vítimas o iniquitatis. Ou traizón á graza do Espírito Santo. Volvendo a Klemperer e a súa obra sobre a linguaxe no terceiro rei, encontramos esta conclusión estarecedora. As palabras poden actuar como doses ínfimas de arsénico, un tragas sen decatarse. Non se mellan causar dano algún, mas ao cabo do tempo prodúcese o efecto tóxico. Se a intoxicación da linguase con doses de veleno e técnicas de inxección diferentes ten por propósito dominar, detectaríamos a boca da literatura, o xornalismo crítico e o libre pensamento, xustamente por ser a linguase que non quere dominar. Como ilustración de como o poder, concebido como dominio sobre os demais, podemos referir un episodio extremo ocurrido no pedamonte andino onde un frade español explica, explica outro en carta a razón de por que ordenou cortarlle as orellas a un indígena. Non era dócil al imperio de mi voz. Lembro agora un conto excepcional de Álvaro Cunqueiro, excepcional polo ben escrito, cousa pola outra parte normal en Cunqueiro, mas tamén excepcional polo personase, polo tratamento en Cunqueiro e algúns detalles de precisión perturbadora no contexto do que poderíamos chamar unha literatura amable. Falo do libro Escola de Menciñeiros. Un dos relatos lembra a un curandeiro chamado Borrallo de Lagoa. Estaba especializado nos casos considerados de máis difícil curación. Unha das súas técnicas era inventar ao doente unha segunda vida, que ás veces mesmo acompaña dunha foto, inventarlle outro nome, inventarlle unha profesión, inventarlle que estuvo en Cuba, e o doente, con esa segunda vida, cada vez vai estando máis contento hasta que xa non é doente porque xa é outra persoa, Unha das súas técnicas era esta, a da segunda vida. El mesmo, o menciñeiro, fora un afrixoado e autocurárase aprendendo a ler. Borracho de, la goa, de Lagoa. Ese é outro dos seus recursos, era outro dos seus recursos curadores máis importantes, o aprender a ler. Entón, ensinaba o, den, o doente a ler, el utilizaba unha novela de Blasco Ibáñez que mercara en Ourense. Sabemos o final de Borrallo de Lagoa con esta frase de Cunqueiro que equivale a un epitafio de información histórica inconfundible. O Borrallo, polo verán 1936, apareceu un morto nunha cuneta cun tiro na cachola. E dunha maneira sutil, o relato remata cun elesía en terceira persoa. A borrallo botan o moito en falta e falan dil dos puntos que lle espuña os cregos. Valía máis que conso, díxome un moi amigo dil. De neno afixo a comer do mesmo anaco de pan a un rato e a un merlo. Tiña moi estudiada a xente. Cunqueiro non di nada sobre iso, pero é moi posible que a Borrallo lle a novela das palabras cando lle roubaron a novela da vida. Permítame que cite outro exemplo histórico noutro contexto referido a un libro, pois ao cabo o vagabundo do que estou a falar é un libro que muda de nome. Podemos citar o ocorrido con vida e destino, a formidable obra de Vasily Grossman, un herói soviético, un auténtico bolchevique que se sogou a vida en Leningrado, un grande escritor e xornalista querido por todo o povo, pero que nin así foi respectado polo estalinismo. Vida e destino, unha das grandes novelas universais do século XX, foi secuestrada. Nesa obra vemos reflectida dun xeito conmovedor e dramático o laborioso avance da memoria literaria contra a estupidez. E a boca da literatura de Grossman non só expresa de xeito inesquecible a complexidade, a zona secreta do ser humano na súa novela, senón que desmonta a estupidez de xeito formidable nun lugar imprevisible ou dunha carta que dirixe o mesmísimo secretario xeral do Comité Central. A literatura, dille, Non é un eco e máis adiante unha tremenda acusación imposible de ser formulada con máis dignidade e sutileza. Rogo que lle devolva a liberdade ao meu libro. Borrallo viña ser para os doentes a derradeira esperanza da esperanza. Esa é a condición das palabras que preñan que fan levedar a memoria que nos vacinan fronte ao peor, peor virus que é o virus da desmemoria. Se cadras esa xera, pero falase da escola de traductores de Toledo, nos tempos de Afonso Sabio, como un hábitat de diversidade e de intercambio de linguas e saberes. Un pequeno respiro nese relato histórico atado ao polro do tormento. Pois ben, esta é a parte anedótica, contase que os traductores tamén padecían naquel tempo doenzas profesionais, e unha delas, a máis temida, era de ser atacado por un tipo de mosquito que aniñaba nos pergameos e que causaba un estrago especial. Cando canso de traballar o traductor boqueaba ou bocesaba, o mosquito aproveitaba a ocasión para entrar no seu interior e de dali desplazarse ao cerebro onde procedía a deconstrución ou borrado dunha das linguas de tal xeito que deixaba o traductor incapacitado. Por iso chamábano o mosquito da desmemoria. Non se fala del, pero está moi estendido, moi espallado o polo noso mundo. É un dos secretos de Estado, pero o primeiro recorte foi o dos recursos que deberían ir destinados a combater esta peste. Así que hai que combater este vecho da desmemoria cos nosos propios recursos, cos nosos propios medios. Ose sabemos que a memoria non é a simple historia cronolóxica das lembranzas, non é un fallado de cousas bellas, nin unha tenda de antigüedades. A memoria é o presente lembrado, a enigmática organización das palabras en vilo, é a terra que contén as cicatrices da terra, é o corpo, a xente contendo as súas metamorfoses, a esclavitude, o maltrato, as continuas reexistencias. É a memoria das palabras, esas primeiras vítimas da crise, corroídas, contaminadas, afectadas pola síndrome do bone out, da nova queima, do infarto da alma. Cando esas memorias funden e fermentan, oímos, vemos a inconfundible boca da literatura, a que tenta dicir o que non se pode dicir, ver o que non se pode ver. A ollada do relato histórico nas versións dominantes é depredadora, quere conquistar. Se non impón a súa historia, quere que se esqueza, facela desaparecer. Pola contra, a memoria literaria é un ser verbívoro. Solvílou tiña razón. Despois de deambular, de andar a Balmontes, as ceibas, as crevas, o vagabundo, o escritor debe seguir a un recanto e remoer como unha vaca. Outro gran equívoco é o de que a memoria se despraza cara atrás, en absoluto. Vemos que a memoria se move de xeito xiratorio como os lampos da lanterna dun faro ou como os ollos da arcea, a sentinela do bosque, que ten case 360 grados de área de visión. Mas a min gustame asociar o desplazamento da memoria coa do bo mariñeiro que rema de costas o seu destino, non só para impulsarse mellor, senón tamén para ver mellor. Se mirase cara adiante, cara a proa, non sabería onde ir. Necesita a panorámica do que fica detrás, necesita as marcas, necesita a memoria do mar, da terra e do ceo, para así trazar as coordenadas, que lle permitan abrirse paso no desconhecido e tal vez chegar á derradeira esperanza da esperanza. A boca da terra, o que se di comeu a terra, mais eu que son a terra, un anaco de terra, uns metros de terra, terra dentro, o que sinto é a súa fame, os seus dentes buscando as rosadas do peito, os fíos das raíces, a polpa do tempo, a preada das horas podrecidas, o urdido afumado das nubes baixas, o pan do fusco, o leve do agre das sombras na fenda das unhas, as cachizas de lúa na orfandade da ollada. Eu sentín moito, tal vez como ninguén, esta deshora morta, estes mortos inquietos, o eco do berro no badalo das balas, abrazados a min que son a terra, coa última palabra na boca, esa gramínea, esa silveira, ese oso de sabugueiro, coideido seus zapatos, os botóns, as fibelas, os peites, os seus lápis, o pouco que tiñan o ensobal do escombro. Eu non estaba preparada para isto, tampouco eles. Caéronseme dentro, sen querelo. Mais eu non son tumba, criei a miña xente baixo terra, no exilio do meu ventre, sepulcral pulcral, vos o país sepulcro onde o crime se paga en recompensa coa moeda emitida polo olvido. Gracias. Gracias. Vamos ver que gravou Vamos ver que a cámara escura. Imos entón abrir o coloquio por se queredes preguntar algo. Alguén? <laughs> Hay que Hai que esperar un chisquiño que nos falta un micro. algunha pregunta? Que non se está sobre a academia, por favor. Boa tarde, señor Rivas. Boa tarde. É un orgullo. Gracias. Imos a ter máis voces baixas e se toda a pregunta. Mostrar máis voces baixas, pero non do, do xeito en que se publicou ese, ese libro. Non? Eu penso que tamén os outros libros son libros das voces baixas, non? esas voces, eh, polo menos, están, están presentes esas voces baixas, o, que son o puro murmurio da vida, diría Rulfo, non? que a xente pois, que normalmente non, non aparece, non? nin en nin en esculturas, nin no nome das rúas, nin nos condecoracións, nin tal. Son as voces da extraordinarias da extraordinaria xente corrente. Non? Entón, sí, eu, eu seguiría a escribir, pero estritamente sobre ese, ese libro que se titula así, As voces baixas, que é o último que publiquei, de que son unha especie de, de memorias da infancia, da adolescencia, eh sobre todo en memorias de outra xente, non? Que o que quixen facer, dicir, eh quen escribe eh, ao tempo un, un rapaz que lembra, pero é tamén un un vello que vai ao encontro, un case vello que vai ao encontro dese dese rapaz e mm, cando se xuntan, pois sorde pois unha en, ollada, en, penso que nova, non? Eh unha especie de de terceira persoa que non se expresa como terceira persoa ou mesmo poderíamos falar dunha cuarta persoa. Hai unha idea moi interesante de dun poeta Beat, eh Ferlinghetti, que era compañeiro de Ginsberg, eh él, un, fala nun libro que se titula A poesía como arte insusente, eh di que o poeta ten que ser o poeta ten que ser eh alguén que consegue situarse entre o singular e o plural. Non? Unha especie de eso, abrir, de, que abre paso ou que construe unha ponte, entón temos o eu, ti, el, ela, despois pasamos o nos, vos, e tal. Entón, alguén que estivera no, entre ese singular e ese plural, que tivera a cualidade do individual e do plural. E, entón, eu penso que cando escribes e cando eh, cando, po, te, cando posa andar a escrita, cando se pon a andar a escrita, tenta ser eh, de algún xeito esa cuarta persoa, digamos, que, na que se produce ese encontro. E, por iso, un cando escribe ou cando consegue iso, pois pues, eh, de algún xeito é outro. Non? Tamén. Eh, en fin, eh, ese ese libro que, eh, naceu por como unha especie de extraño obriga, escribiño cando tiña que tiña que estaba facendo outra cousa e tiña que escribir ese libro. Escribino eh realmente penso que encontrei un pouco esa cuarta persoa hm mm, grazas, pero grazas a a memoria do dos outros, dos demais, non? O, o libro realmente o cromo, porque é moi difícil. Penso que o máis difícil, non é, non é que se sea moi difícil, depende, pero a epifanía, o nacemento dun libro, é cando é, dunha historia, é, inda que teñas moitas ideas na cabeza, é, moito información acumulada, pero realmente ponse en marcha cando se produce, é, cando prende, digamos, esa, ese misto, non? cando é, ocorre algo. Neste caso, foi, era un libro de memoria, era, foi, ou unha novela de memoria, foi unha primeira lembranza, É unha primeira lembranza porque, que pode variar cos días, non? Porque se xogamos a que é o primeiro que lembramos, seguramente, cada quen de nós, pois, iso vai ter unha primeira lembranza, pero pode variar. Sen, porque, ademais, unha lembranza leva a outra, non? Como unha palabra leva a outra, e é, é unha terceira, non? E, entón, e, eu tiven a sorte de que apareceu esa primeira lembranza que creou unha cuarta persoa porque de algún xeito eh non só era a lembranza dunha imase que era o primeiro medo, non porque foi recordar o primeiro medo, como era o primeiro medo, que era um, rapidamente um, breve um, conto en que consiste eh estamos nun baixo na Coruña nunha rúa que se chama Rúa da Marola, eh no Monte Alto, eh estábamos miña irmá maior que me levaba un gano María que é un pouco a guía de, deste libro de, das Voces Baixas, que me leva da man, e que faleceu, non? en, entón, María levaba un ano, e, e, e tería ela tres e o dous, entón, miña nai, que era leiteira, que facía o reparto do leite naquel bairro e algo máis abaixo, en, pois, ás veces deixábamos con alguén, as veces quedábamos sós, no baixo, nesta ocasión quedábamos sós, eh, ali sentados no chan cun, eu cun xoguete cun camión e eh, quería ser camioneiro, lástima, e despois e, e, e miña irmá pois co, a súa cousa, e, eu atopei un cascudo que andaba por ali debaixo dunha baldosa, entonces o xoguete máis interesante era o cascudo que o camión xa. E, entón xa quería ser cazador de cascudos e entón quería metelo no camión, Pero a cuestión é que miña irmá se levanta, vai andando, ela andaba como charrocos, así un pouco as carrancas, non? Eh, eh, chega a, a fiestra, a ventana, que daba a rúa, unha pequena rúa, entón, mara, toda maravillada, vira ese caramín, como eso acaba de facer unha descoberta extraordinaria, e dime que vai, entonces eu, como do entón, xeito que, que eu andaba máis as carrancas cara dentro Pois, chego tamén a aquela ventana, a aquela fiesta maravillosa, donde vemos payasos, músicos, eh, xente que vai tirando globos e confetis, un pasarrúas, non? E estamos ali, eh, son segundos de felicidade que non contempláramos, non? E tamén en cuestión de, de fraccións de segundo, aquí lo convirtes en un terror, unha imaxen espantosa, porque dou rostros enormes, veñen en bater na ventana, co, co seu nariz fan, eh, fan vibrar o vidro, non? E nos escapamos como podemos, chorando, e metémonos no pequeno cuarto de baño, a miña armada pecha por dentro, e alá, despois de moito tempo, que nos pareceu moitísimo tempo, oímos a miña nai, o, o alentar, o arfar de miña nai, moito máis asustada ainda que nos, porque non encontra os fillos onde os deixou, no baixo, entón berrando, e miña armada abre o peche, abre o pasador, e a lei, miña nai abrázanos. E a miña irmá cóntalle que había dous monstruos terribles na ventana, e que escapamos, e entón miña nai di, Parvi, parviños, eran os cabezudos, eran os reis católicos. E, e digo que esa, esa lembranza, a forza que ten son esas palabras porque é unha unha alquimia, unha condensación extraordinaria de como consurar o, o, medo, a dor non? é unha mistura por unha parte está o terror, a componente do terror e por outra a ironía non? o humor que para min esa fórmula, digamos, esa alquimia ademais de ser, penso, moi galega pois é a, a ideal para a literatura, pero claro, eu para poder escribir dese de xeito ese libro, tiven que escoitar esa frase, estaba na memoria popular, non? estaba na, na boca da literatura, que era nese intre a boca da nai. Non? Alguna pregunta máis, algún comentario, alguna cousa? Que mira que non vai volver, eh? Xo <laughs> <laughs> que hai? Volveremos. <laughs> man. Bueno. cultura del norte, los los negros, dos eh, las mujeres, dos, eh, las crianzas tal. Mas o que non atopo nunca é eh, eh, literatura da no, xente eivada, non? da xentes que temos eivas. Entón, eh, eu exorto te a que fagas algún relato sobre isto, eh, como, como ves esta posibilidade. si sí, eh, si sí, sí, sí teño eh cousa, eh quero dicir que si sí aparece tamén eh a boca de literatura en, na xente con esas condicións das que te refires, non? O que pasa que ven tampouco tampouco quero fal, facer así unha especie de currículo sobre cousas que non teño aquí, -me en no caso eh pois eh, ler algo, non, pero mm, eh pero sí sí, sí que uh, sí que se mella en, en todo caso, mm, penso que mm, que está moi ben, non? O que porque eh, para min ademais algo moi eh, importante, cada vez ten máis importancia, algo fundamental é a idea de que a a linguaxe parte constitutiva do corpo pero literalmente, dicir, parte como as unhas, como como sangue, como os ollos, como o cabelo, como as neuronas, e, e, mesmo ás veces un ten a sensación de que realmente e, está a, a rozar algo, a, che, a chegarse a algo que pode merecer a pena que que se exprese, que surda como unha planta nova, non? Digamos, non? Eh, cando mm, eh vives a linguaxe mm, como sensacións, non? Con todas as súas sensacións eh como algo que podes eh, eh cheirar, eh, tocar, eh eh ver, non? Eh as palabras, as sensación de que as palabras que que andan por entre os dentes, non? Como metidas aí tamén en, en, en acantilados, non? En, eh, ou en furnas, non? Ou que andan anfibias así eh, na propia saliva, non? O, iso eh, cada vez ten máis... Eh, penso, ademais, que a linguaxe que efectivamente que nos constitúe, non? Que, que cambia o, o noso que, inf, o noso corpo tamén, que ten que ten en gurras, que ten eh, que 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 ten legañas, que ten eh, que ten ganas de brincar, que ten eh cando consegues esa eh digamos esa condición de verbívoro, eh? Eh e cando está a pasar algo, non? Eh eh digo isto porque coido que cando un sente seguinte a eivas no propio corpo ou máis directamente, porque todos temos eh, esa relación co corpo de, dunha especie de espazo que ao mesmo tempo de eros e de tánatos, non? todos os corpos son un teatro onde se desenvolve esa loita entre a pulsión do deseso e a pulsión da morte. Pois, quero dicir que canto o corpo tamén é máis consciente desas de, de esas eivas, pois tamén a linguase Penso que en moito pode ser moito máis carnal, no sentido. Manuel, eh, que significa en Pontevedra reivindicar o nome de Xuís a Don Baltasar? Eh, home, en Pontevedra eh eh, eh en Pontevedra está, está moi ben porque además aquí fixemos eu que lembro deste espazo a última vez que estiven aquí foi un homenaxe que se fixo un homenaxe de, penso que de, a que se sumou moitísima xente de, Galiza e, eh, e foi aquí en Pontevedra entón algo significa de, de, de que aquí se concentra pois pues, un, un epicentro de sensibilidade de, de conciencia non un desos de lugares que estábamos a buscar situacionistas Eh, entón, pero evidentemente isa, iso mesmo dirío en calquera outro lugar non chamaría falaría del como suiz eh, penso que a consideración de suiz a igual que a de existe eh, Blanco Amor decía aristocracia, aristocracia de existir aristocracia sería da alma non? Dicir, está moito máis aristócrata encontramos moito máis no sentido de honor, non? E de estilo e moita xente humilde, pois no, no alto dun dunha nunha pequena aldea que o mellor no, no centro bursátil dunha grande cidade, non? E o mesmo penso que a condición de suiz é eh, el, algo que ninguén eh, vai poder quitar a a Garzón, e mesmo eu penso que dende que o votaron de suiz cada vez o vemos como máis suiz, non? É o suiz que facía falta, non? Eh, eh e hoxe, ninguén, penso, que salvo a gasas, as, as olladas máis cegas, eh, polo sectarismo, eh, ninguén pode ignorar o que realmente pasou con, con, con ese con ese suiz, non con ese magistrado, é que, que foi literalmente eh, eliminado porque el non tería medo chegaría a onde hai que chegar. E non habería excepcións con ninguna infanta, nin, nin andaría un país eh, pendente de que lle faga un corte de mangas, un macarra eh, hipermillonario, non? que foi tesoureiro dun principal partido. Non? Eh, penso que esa realidade, non? E mesmo, pois, supoño que eh, o mellor a persoa que eu entendo que teria que dimitir ao minuto de producirse os feitos que coñecemos e que, que presidos en Galicia pois, dimi... o mellor estando presente eh, a condición de suiz de Garzón eh, eh, en exercicio pois seguramente mm, a situación sería distinta, moralmente distinta. Eu hai unha pregunta que se repite, moi, se repite moito a partir dun libro de Vargas Llosa que conversa na catedral e que cando Zabalita, un, un xoven xornalista, un pregunta, e, un libro feito na mocidade por Vargas Llosa, como sabedes, e, que de algún xeito o trasunto do, des escritor pregunta ao seu ao outro compañeiro eh, pero cando se jodió o Perú? Non? eu fago unha pregunta cando se fodeu España e teño unha resposta inmediata hai o mellor moitos momentos pero para min, dende logo de xeito contemporáneo fodeuse o día que expulsaron a Garzón Falaches de, de Herminio Barreiro, do medio falabas de, que decías, do seu libro Recordar, doe. Eu te pregunto, esquecer doe ou non doe? Eh, eu creo que sí, que doe, de, de forma diferente, non? Eh, mm, por iso penso que o esquezo eh, forma parte da... é unha parte, un componente da memoria, non? como eh, como digamos cando se produce unha eh, un, un baleiro nunha estrada un bache pues, é, for, si, é parte da, da estrada tamén, non? parte do camiño eh, ou un Unha, unha chea de auga non? No, no camiño, pois é tamén parte do camiño non? eh, pero seguramente de xeito distinto hai, mm, hai outro menciñeiro do que nese libro tan sutil non de, de Conqueiro eh, que ten por especialidade o, o, o que chaman curar as sombras non? É dicir, porque o, o, doente vai de dun lado a outro pero non lle dan encontrado o que ten entón finalmente acode a este menciñeiro e que di, claro, como se iban a encontrar o que tes, porque o ti non tes doente ou non tes enfermo o corpo, o que a, a doenza é a sombra, é, está a sombra enferma. Non? É, penso que o, esquecemento, o olvido, de algún xeito, ten esa condición de enfermidade da sombra. Non? é, é unha doenza que temos, por eso está presente en, en, na realidade española, está aínda que non se fale diso, aínda que se tente borrar, aínda que se oculte, a sombra está enferma. É así. Até que se cura a sombra, non hai maneira. Eh, mira, no lápiz do carpinteiro moita, bueno, moito do libro era cadea, En este último tamén falas aí dun encontronazo que ti en Madrid e que che fixeron, non sei se dormir unha noite ali a... no hotel e tal, ou... Gustaríame saber a que se debeu a detención e se foi o único encontronazo que ti cas, cas forzas de seguridade. Bueno, foron dúas noites, realmente nada comparable ao do lápiz do carpintero, só digo aí, eh? Digo, co meu asunto non foi máis que unha anécdota dun estudante moi noviño, había 15 días que chegara a Madrid. Eh, é eh, dicir, que collín fama de pardillos rapidamente, ¿no? Eh, e eh, tiña 16 anos, eh, iba para cumplir os 17. Eh, realmente non foi un episodio importante para a historia, ¿no? Eh, para a miña historia, sí, por iso con, o que conto, por iso falo dos outros, porque o que me permitiu falar de como era... Eh, digamos, no, na Dirección Seral de Seguridade, eh, na Porta do Sol, no? aquela estaba ali. Entón, contar esa experiencia, sobre todo falar mmm, do que vin e dos outros, e eh, de como se comportaban a policía, mesmo en relación co acento galego. No? Eh, é eh, curioso, porque toda a vida te que explicando por tens acento galego. Eh, digo, eh, tamén... eh, eh cousa máis rara con galego ten acento galego, non? Eh, eh, E tal, entón eh, eh, había varios componentes para contar esa, xa digo, esa anédota, non? Pero eh, realmente foi, contase aí, foi por, por ir a unha manifestación eh, que arrincou o que chamaba un salto na Rúa Princesa, eh, que un compañeiro de universidade, de facultade me comenta, uns compañeros, eh, entón, pois, imos ali, un grupo a altura donde, anda un, donde un corte inglés, eh, ali na Rúa Princesa, e era un salto supostamente clandestino, pero cando saltamos había máis policía que saltantes, digo que que manifestantes, non? Porque, bueno, houvera, o que fora un soplo o que fora. E, entón, pois, eu fuxín con todo isto porque ten a súa coña, porque Eh, eu fuxim porque había un que con moita seguridade un dos nosos moita seguridade sinalaba por aquí, por aquí, por aquí e metémonos nunha calera sen saída non? entón colleronos pois, a 60 prácticamente ali eh, metidos e a mí sempre me pareceu que era o poeta es, eh, Panero Leopoldo Mario Panero eh, entón cando despois vi unha película que contaba esa historia dixen pois ali estaba eu naquela calella conducido polo guía, polo noso guía eh, panero. Non? Eh, mm, bueno, estas cousas que pasan así increíbles, porque tuveron que levar en autobuses. non eh, eh, estaba moi cerca, ademais. O do... E, eh, bueno, vivín vi, vi, vi vin, o proceso ese de, de, do escarnio de ser espido, de, e, eh, eh, despois... Pero eh, para min o o que máis me quedou na cabeza é que había un mozo que teria a miña idade, meteronos a cinco nun, nun, pequeno, nunha pequena cela, non? E, había, um, e foron levándonos, e a min o, o episodio da, da, um, do interrogatorio fundamentalmente ten que ver pero non vou alongar nesta historia co, co, tema do pero tú se eres gallego non eres de franco eu non entendía porque por ser galego tens que ser de franco non? eh, entón chegaron á conclusión de que eu era parvo porque dicen dice, pero tú como viniste a estudiar aquí? no, que ten unha beca de, encima unha beca este, este es tonto ¿no? <laughs> e dixo a outro a un que estaba limpiando os zapatos eh, despois comentaron que como mellor era este que chamaba un Billy el niño era, o tipo estaba sacando o brillo aos zapatos e, eh, e eh, despois facíamos anotacións e eh, todo o meu medo naquel momento é que puseran como partido, o partido dos parvos, non? Como chamaron parvo varias veces, dixen, este, a ver se me ponen parvo, eh? E eh, tal. Bueno, moi asustado no fondo, como podeis imaginar, etc. Eh, eh es unha alabazada despacharon o tema, pero eh, eh, bueno, despois puseron unha multa, tal. pero a, a cuestión é eh, que un dos que estaba ali era un rapaz obreiro do metal, eh, cando volveu, viña sen unha uña, non? e, mm, bueno, e sangrando, camán, man medio machacada, e foi o único que volveu, dicir, os outros éramos, bueno, había algún, non sei se si profesor, estudantes e tal, pero el volveu e non dixo absolutamente nada, non abriu a boca en todo, en todo o tempo, nin, nin antes, nin despois ni a nós. Quer decir, non falou, non. Non sei non non souben como se chamaba o rapaz. E si, sí, despois tive en algúns problemas máis. <laughs> Hai alguén máis que queira falar que se me escape que non o vexa desde aquí? Bueno, pues entonces moitas gracias por vir, sobre todo moitas gracias por vir, Manuel Rivas. Gracias. gracias.